Ben, imos comezar a esta sesión ordinaria correspondente ao mes de abril, xoves 29 de abril. O primeiro punto do orden do día sería a aprobación da acta 5/2021 do Pleno en sesión ordinaria do 25 de marzo de 2021. Non sei se teñen algunha consideración ás actas, senón, como están incorporadas tamén na súa totalidade, o estar grabando toda a sesión, pois esa é a mellor acta posible para ver o que se aprobou ou deixou de aprobar. Votos entón a favor da acta, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que é a ratificación da resolución da Alcaldía 320/2021, de data 15 do 4, que é a subsanación de requerimento da Deputación da obra do POS 2021, aprobación do proxecto modificado básico a execución, cambio de cuberta, pabillón polideportivo municipal de Rianxo, que de marzo do 2021. Ben, este, como aconteceu tamén así en algunha outra ocasión, a requerimento da Deputación obriga a realizar algúns retoques ou modificacións nalgún dos proxectos. Este é o caso deste, onde basicamente a petición da Deputación de cambio non afecta nin o conxunto da obra, nin siquera os prezos, nin o que proxecto en sí. Basicamente foi un tema relacionado cos pregos que ían dentro del, e tamén a necesidade de axustar o máximo posible a denominación, explicando, houve que explicar tamén que era o pabillón de Rianxo, o pabillón municipal de Rianxo, sito na rúa Rosalía de Castro, e non en ningún dos outros dous pabillóns a carón dos colexios de Taragoña e Asados. É dicir, centrar a actuación non dunha maneira xenérica, senón concretala, como era o caso deste proxecto, no cambio de cuberta do pabillón polideportivo municipal de Rianxo. O dar moi pouco prazo para solucionar estas deficiencias, por eso non se fixo un pleno especificamente para aprobalo, senón que ratificouse, fíxose a modificación técnica necesaria e traese agora para ratificar iso. Non hai, como dicía antes, ningún cambio que sí que obrigaría a outro tipo de actuación, ningún cambio a nivel económico ou incluso do proxecto, apenas 2-3 aspectos deste tipo técnico e xurídico que, por iso, non se entenden que son sustanciais para facer modificacións do proxecto. E isto é o que se trae para a súa ratificación aquí nesta sesión plenaria. Polo tanto, cedo a palabra aos diferentes grupos para que se pronuncien. En principio, comenzamos pola voceira de Cidadáns. Voceiro de Rianxo en Común. Non pasa nada. Grazas, alcalde, nós imos votar a favor tamén da ratificación. Voceira do PSOE. Gracias, boa tarde a todos e a todas. Nós tamén vamos a votar a favor. E voceiro do Partido Popular. Nós tamén vamos a aprobar. Votos entón a favor. Queda aprobado por unanimidade. O seguinte é a ratificación da resolución da Alcaldía 307/2021 de adhesión ao convenio entre a Xunta de Galicia FEGAMP para a coordinación de actuación no desenvolvemento do Programa Galego de Vixilancia e Control frente á vespa asiática. Como saben, xa o ano pasado estivemos adheridos a ese convenio, un convenio neste momento maioritario entre os concellos, a propia FEGAMP e a Xunta de Galicia, e este ano, pese a estar adheridos, obrigan pois tamén a volver a ratificar mediante escrito este convenio. E traxe para a súa ratificación e consideración por parte do Pleno. Entón, non sei se o voceiro do BNG este foi tratado na comisión informativa. Sí. Con de Facenda.
Sí, pois se quere aportar algún dato, senón... Simplemente damos coñecemento de que en prazo non podíamos traerlo ao pleno antes do prazo que se poñía, simplemente eso. De acordo. Pois ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde, nós tamén imos votar a favor, mas quixéramos aproveitar a temática do punto para animar ao goberno a facer unha política de divulgación e de formación que ten que ver con este tema. Sabemos que se fixo algunha acción modesta, pero pensamos que se debe facer algún tipo de programa máis ambicioso, non para consensiar dos peligros deste insecto, que, bueno, máis ou menos xa van sendo bastante conocidos, senón para fomentar a instalación de trampas e contribuir na medida do posible a facilitarlle aos distintos veciños o material necesario para poder elaboralas. Nada máis, moitas gracias. Ben, voceiro do Partido Popular, a voceira do PSOE. Nada, nós estamos a favor, por suposto, de continuar estando adheridos a este convenio. Nunca son moitas as actividades e accións que se fagan para loitar sobre todo contra a formación de novos niños e na colocación de trampas. Eu creo que dende a nosa agrupación de protección civil fixose un labor moi importante estas a facer, porque son coñecedores e teñen sacado moitos niños. Creo que fan labor bastante pedagóxica, pero, bueno, tomamos nota e, sin duda, que faceremos todo para mellorar ainda o que se fixo. Por nosa parte, aprobado perfectamente. E todo o que poda ser a maiores, mellor. Gracias. De acordo, pois pasamos a votación. Votos a favor por unanimidade. Ben, o cuarto punto de orde do día é a incoación do expediente para o nomeamento do xuíz de paz titular e sustituto. Como saben, rematou o período tamén do actual titular do xulgado de paz e, de acordo coas instruccións que nos veñen dadas polo Tribunal Superior de Xustiza en canto a procedimento e maneira de cubrir a praza de xuíz de paz, pois iniciaríase o proceso que dará pé a que nun pleno vindeiro sexan analizados os currículos que se presenten o abeiro, xa digo, da instrucción do Tribunal Superior de Xustiza. Cando se fai un pouco reflexión alrededor do procedimento, a todos seguramente nos parecería algo mellor pois algún sistema máis pautado de nomeamento, mas a realidade é que a instrucción basicamente non deixa pé nin a pedir determinados requisitos académicos, nin a facer unha gran actuación de baremación distinta da que se poida facer, de algún xeito é o que se axusta ao que está estipulado pola lei. Daí que se traia ao pleno. Non sei se quere completar o titular da comisión algunha reflexión máis sobre isto. Sí, bueno, foi o que se expuso, non? Que as instruccións que temos son moi simples e na comisión foi aprobado por os que estábamos ali, por unanimidade, non? En todo caso, lembrar, as condicións son simples de todos: ser español, ser maior de idade, non estar incurso en causas de incapacidade. Moi simple. E despois tamén fai referencia a non estar incapacitados para o exercicio da súa función. Despois explica cales son os documentos e o procedimento. Que o procedimento pasa polo pleno, tanto abrir o expediente como aprobar a proposta. Nada, foi aprobado. Si ve, ali tamén se expuso e tamén se reflexionou como acaba de facer o alcalde respecto da simplicidade das pautas que se nos dan. Tamén se expuso que o sentido
o obxecto ou a finalidade da persoa sui de paz e sobre todo de mediación. Entón entendemos que a simplicidade dos criterios tamén ten sentido. Non vincular a elección a determinados méritos académicos, sino vincular a que se son unha persoa efectivamente mediadora, sin perjuicio de que ademais poda ter determinada formación. E para os sufeitos expusivo que se apoiou, de acordo, pois ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor, como fixamos xa tedes na comisión. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde, nós tamén imos apoiar este punto. Voceira do PSOE. Nós tamén apoiamos. E voceiro do Partido Popular. Nós tamén, pero con unha apreciación. Estamos dicindo que, como dixemos na Comisión Informativa, que depende dos méritos que teña cada día que valorarse en consecuencia, sin máis. De acordo, pois procedemos á votación. Votos a favor de iniciar o procedimento por unanimidade. Despois tocará, na sesión que corresponda, na vindeira, tocará analizar e proceder á elección real do novo xuiz de paz e máis tamén do xuiz ou xuiza sustituto. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é modificación da ordenanza fiscal xeral reguladora da aplicación de tributos e ingresos de dereito público. Quere presentalo o voceiro da comisión? Bueno, como xa se expuso, o que se modifique a ordenanza xeral que regula as formas de pago, o cumplimento das obrigas de pago das distintas figuras fiscais, impostos, tasas, etc. E o que se modifique a ordenanza xeral. O que motiva esta modificación é a proposta que fai a entidade de Correos, ofrecéndose como entidade colaboradora para a recadación de impostos e tasas. Esta proposta, que é valorada positivamente dende o grupo de goberno e despois tamén na propia comisión informativa, esta proposta dende os servizos de tesourería aproveitase para asustar a propia ordenanza a situación actual sobre todo do que é a banca electrónica e o que son todos os procedementos novos de transacción bancaria que, si ben se estaban facendo, non obstante non estaban recollidos na ordenanza. Entón, o que se fai é incorporar a Correos como entidade colaboradora na recadación dos tributos e impostos, e o que se fai tamén é actualizar a ordenanza as oportunidades que ofrece a banca electrónica. Isto é o básico, non? Despois, na ordenanza queda fixado cales son os medios de pago: diñeiro de curso legal, tarxeta de débito ou crédito, transferencia ou cheque. Cheque ou domiciliación, que tamén se está a utilizar, e xiro postal, o sea, sería dereito, tarxeta de débito ou crédito, transferencia bancaria, cheque, domiciliación e xiro. E as entidades colaboradoras serían as entidades bancarias, financeiras, a parte Correos e tamén a parte o portelo do propio Concello, a pasarela do propio Concello a través da cal tamén se poden facer pagos. E isto é o básico. Queda tamén anotado, que iso tamén é algo importante, e é que os gastos que poda xerar a xestión particular destes pagos correrá a cargo do usuario, é dicir, non van ser repercutidos ao Concello. É dicir, se algunha entidade cobra polo servicio que está a facer, iso vai facerse cargo o usuario que fai uso dese servicio. E nada máis, eu creo que é o fundamental, non?
que se incorpora correos e que se actualiza a ordenanza. Nada máis. Moitas gracias. De acordo, ten a palabra a voceira de Cidadáns. O engadir unha vía máis para o procedimento de pagos axilizará trámites e facilitará as transaccións. Eu creo que sobre todo a persoas maiores que últimamente están sendo menospreciadas pola banca. E polo menos tamén darlle un pau á banca a ver si se poñen e fan ben cos maiores que se están pasando moito. O meu voto vai a ser a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde, nós tamén imos apoiar a proposta. Voceira do Partido Socialista. Nós tamén estamos de acordo en que se fagan as modificacións necesarias para que se poda abrir outro canle, para que a cidadanía poda facer fronte ás súas obrigas fiscais da maneira máis cómoda posible. E voceiro do Partido Popular. Nós, en principio, tamén vamos apoiado, pero que deixar tamén unha nota de que desde que se comenzou o tema da banca electrónica, os postos de traballo están conseguindo disminuir os postos de traballo, conseguir que estes, evidentemente, cada vez sean menos, por tanto, sean menos familias dependentes pasen a engrosar as liñas do paro, sin máis. Pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. O punto número 6, proposta da alcaldía de retirada do título de fillo adotivo Evaristo Martín Freire. Non sei se quere presentar o voceiro da comisión. Isto xa foi exposto na comisión. Xa foi... perdón. É verdade. Xa foi exposto na comisión. A proposta responde ao cometido que nos fai a Lei de Memoria Histórica, que ten o cometido por unha parte de reparación e por outra parte de corrección de todos aqueles formas de mérito ou de ensalzamento daquelas persoas que contribuíron ou que colaboraron coa ditadura, coa represión e cos danos que se lle causaron ás vítimas. Entón, a moción o que pretende é cumplir o que nos pide a Lei de Memoria Histórica e, efectivamente, como se di no propio texto da moción, no ano 1966, no ano 1966, a Corporación de Rianxo, unha corporación conformada na ditadura, dou recoñecemento a Evaristo Martín Freire e dou recoñecemento de fillo adoptivo. Entendemos que ese recoñecemento faise a unha persoa que colabora coa ditadura e entendemos que estamos obrigados pola memoria histórica, tal e como di o artigo 15 da propia lei, que estamos obrigados dende a corporación a proceder á retirada deste recoñecemento como medida tamén de reparación e de recoñecemento das vítimas da represión da ditadura de Franco. E nada máis, este é o sentido da moción. O sentido da moción é retirar ese recoñecemento como forma de reparar as persoas que sufriron esa represión. E nada máis, en principio, é a proposta que se trae e a proposta que aparece, non? Nada máis, moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu non lle topo sentido a esta proposta. Creo que hai cousas máis importantes polas que loitar en Rianxo que o de retirarlle un título a unha persoa que xa faleceu. A memoria histórica vexo moi ben para lembrarnos o que pasou e para que non volva a pasar, pero non para guardar rencores ou fomentalos. O meu voto vai a ser de abstención. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Dende o noso punto de vista, pouco hai que dicir o recollido na proposta. Como sinalou o conselleiro de Facenda, é unha obrigación xurídica a retirada deste título honorífico.
mas tamén é unha obrigación ética das demócratas recuperar a memoria antifascista e impedir que persoeiros como este Evaristo Martín Freire volvan a entrar nas institucións. Ainda así, pensamos, tal e como sinalamos no pleno anterior, respectivo da moción presentada, a proposta da alcaldía para a incoación do expediente Clarison Vic das Mamos dos Campiños, que se podería ter elaborado un informe técnico que apoiara os argumentos esgrimidos na exposición de motivos que non van moito máis alá que unha somera relación de datos biográficos. E, ademais, compre tamén sinalar que o noso Consello carece dunha ordenanza que regule este tipo de distincións e, quizáis, sería bon momento a partir desta proposta para abrir unha reflexión e, se fora o caso, elaborar esa ordenanza. Nada máis e moitas grazas. Voceira do Partido Socialista. Nós estamos de acordo coa proposta basándonos na argumentación que se fixo o portavoz do BNG. E agora si, voceira do Partido Popular. A historia de, como ben dixo outro día na Comisión Informativa o señor Xusto, no seu artigo 15 sobre os símbolos e monumentos públicos, no seu apartado primeiro, que foi a lei do UEL, as administracións públicas, leo textualmente, no exercicio das súas competencias tomarán as medidas oportunas para a retirada de escudos, insignias, placas e outros obxectos ou mencións conmemorativas de exaltación persoal ou colectiva da sublevación militar, da guerra civil e da represión da ditadura. Eso comprende todo, dunha parte e de outra. Entre estas medidas poderás incluirse a retirada de subvencións ou axudas públicas. Vamos a ver, chegado a este punto, este señor de aquí que non conoce, por favor. Alguén pode dicir que conoceu, leeu, supo algo deste señor en esta vida? Non, ninguén dos que estamos aquí sabe que... Usted, porque usted leeu o texto, verdad? Non? ¿Verdad? Sí. Non, pero diga, por favor. Non diga o que... Este señor chegou aquí, foi gobernador civil de Coruña, estuvo en Canarias, etc. Me parece moi ben. Este señor ten delitos de sangre? Non, verdad? A súa irmán está manchada de sangre? Non, verdad? A mí me parece, sinceramente, me parece unha tontería que estamos perdendo aquí o tempo, como di a conselleira de Ciudadanos, por isto. A mí, sinceramente, eu penso que non. Hai moitas máis cousas. Eu podo enseñar a vostede, señor alcalde, fotografías de xente que estuvo con camisa azul e corbata negra diante dunha efigie de Franco, que despois, perdón, un momento, estuvo, posteriormente pasou a un partido, a outro e outro, acabou no bloque, ou aportou incluso no extremo de Podemos, como de Stringe, por exemplo, e ninguén protesta. A min, un señor que non, para min, desde o meu punto de vista, reconozo que eu non son de aquí, estou defendendo os intereses de aquí. E que se poñe isto, veña a conta isto, sinceramente non. Nós imos, como dixen desde o principio, imos a esperarnos. De acordo. En todo caso, se vostedes fan un cronometraxe do tempo que lle dedicamos a isto, é ben pouco. É dicir, estamos perdendo, entre comillas, usando a súa expresión, 10 minutos para tomar un acordo que é o cumprimento dunha lei. Entón, a ver, argumentar de algún xeito que hai cousas máis importantes non deixa de ser unha maneira de non quererse implicar ou non querer adoptar a decisión ou de non quererse mollar coa votación desta proposta. A proposta e a Lei de Memoria Histórica, basicamente, un pouco o que ofrece é a posibilidade de tomar a decisión por favor. Leva rosmando aí varios minutos. Xa hai unha palabra e os portavoces fixan as posicións dos grupos, polo tanto, non debería haber pé a enredar máis coa proposta que basicamente non entra a valorar se houve delitos,
máis que nada por non facer un pouco fincapé nun dato biográfico que sí que aparece aquí, que era xefe de Falanxe no período febreiro de 40 a xullo de 41 en Cidade Real. Eses momentos non foron, cando menos, excesivamente pacíficos, quer dicir, un xefe de Falanxe naquel entón, como sería un xefe de calqueira formación que naquel entón estaba durante a ditadura, e neses primeiros momentos non era alleo ao fenómeno da represión. Entón, a idea tampouco é traer cada personaxe, senón distinguir no que son os persoeiros que non foron votados nos concellos antes de que houbera a democracia, por tanto, que basicamente polo seu simple carácter, polo mero feito de seren membros do movimento ou polo mero feito de seren de determinada tendencia, xa lle otorgaban toda unha serie de parabéns ao abeiro dos concellos. E esa é a diferencia. Non se van revisar os que son votados na democracia, que aquí incluso hai persoas que igual non estábamos de acordo con algún dos galardoados, pero enténdese que foi votado por unha corporación democrática, elixida por todos e todas, e, por tanto, ese nomeamento pode ter a validez. Aquí non se vai revisar moito máis alá dos que foron votados ou se lles nomeou fillos adoptivos ou predilectos nun momento donde non había corporacións democráticas e, por tanto, non había moita posibilidade de dicir que sí ou que non a unha posición. Dito isto, a proposta está aquí. Este Evaristo Martín Freire seguramente se engada algunha proposta máis de algunha outra revisión. Tomamos nota do que comenta o voceiro de Rianxo en Común en canto a facer unha ordenanza específica dese tipo de nomeamentos da que carecemos, que non impediu que haxa toda unha nómina desde, xa digo, incluso desde das primeiras corporacións democráticas, que haxa galardóns de fillos predilectos e fillos adoptivos adoptados polo propio Concello, pero que pode ser positivo ter unha ordenanza que, de alguna maneira, pois dea certa carta e obrigue incluso a hora de aprobar de ter certa unanimidade na corporación a hora de incorporar este tipo de nomeamentos nos concellos. Nos creemos que o artigo 15 é moi claro. Hai outras corporacións que adoptaron xa estas retiradas de símbolos e de méritos e de nomeamentos e, polo tanto, é a proposta que o Goberno vai manter e que espera que sexa apoiada maioritariamente pola corporación para proceder á retirada dese título de fillo adoptivo de Evaristo Martín Freire, gobernador civil por aquel entón. E este é o tema que se trae. Por lo tanto, pasamos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobado cos votos do PSOE, BNG, Rianxo en Común e a abstención do Partido Popular e Cidadáns. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que, se non me engano, entramos na que é a parte de control, que sería a dación de conta das resolucións da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno, resolucións da Alcaldía que van do 168 ao 277 e dúas actas do día 11 do 3 e 25 do 3, ambas en sesións extraordinarias da Xunta de Goberno. Despois tamén incorporouse para que teñan para a súa información un informe de seguimento do Plan de Axuste 2012 e 2022 relativo ao cuarto trimestre de 2020 e tamén se trae o Plan Orzamentario a medio prazo 2022-2024. Esperemos que sexa antesala tamén da presentación dos orzamentos municipais e que terán como base esta documentación que aquí está. Despois, entraríamos no apartado de mocións e hai a primeira das mocións. Vamos seguir o esquema que seguimos sempre
de moción, a aprobación primeiro da urxencia, despois o debate. A primeira das mocións é a moción do Grupo Municipal de Rianxo en Común de apoio e implantación de novas empresas no noso municipio. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común para defender a urxencia, votación e despois pasaríamos ao seu debate. Grazas, alcalde. Bueno, brevemente, trátase dunha proposta como outras que temos presentadas, como fai uns meses relativa á elaboración dun premio, se queremos chamar así, que fomentara a instalación de novas empresas no noso Concello. Nesta ocasión, o obxectivo é o mesmo, mas queremos ir por outra vía e atallar un problema, ou cando menos unha característica negativa do noso Concello, como se nos sinalan en repetidas ocasións os comerciantes e hostaleiros deste municipio. Nada máis, moitas gracias. Ten a palabra a voceira de Ciudadanos. Eu vou votar a favor, todo o que sea para axudar a crear... Perdón. Vamos votar a urxencia, votos a favor da urxencia, por unanimidade, agora sí. Vale, gracias, alcalde. Ben, pois, bueno, un poquinho como comentaba na defensa da urxencia, a presente proposta ten por obxecto fomentar a instalación de novas empresas e a apertura de novos establecementos no noso municipio, coa finalidade de recuperar a outrora densidade comercial que caracterizaba a Rianxo e coa finalidade, máis a curto prazo, de revitalizar unha actividade económica moi mermada pola conxuntura que estamos atravesando dende fai algo máis de un ano. A proposta que presentamos, para a cal pedimos o apoio do Pleno, céntrase de maneira xenérica en fomentar a posta en aluguer a prezos competitivos daqueles baixos comerciais situados no noso municipio e que a día de hoxe se atopen en desuso, e en favorecer a chegada de novas empresas, particularmente dos sectores do comercio, da hostelería e do sector servicios, confinanciando o pago do alugueiro durante os primeiros meses de implantación desas novas empresas. Segundo un informe da Federación Galega de Empresas Inmobiliarias, na comarca do Barbanza, a comezos do ano pasado, só un de cada 3 baixos comerciais estaba ocupado. Se ben o dito informe non chegaba a concretar eventuais diferenzas neste senso entre os municipios da comarca e tampouco nós estamos en disposición de poder aportar ese dato, sí que se sinalaba que de maneira xenérica o prezo do alugueiro dos vasos comerciais nos municipios barbanzáns era notablemente superior á media galega, algo que para o caso de Rianxo nós mesmos podemos comprobar grazas aos datos aportados por unha inmobiliaria que opera na zona. Noutros concellos, quizás a actividade económica habitual pode facer que eses prezos dos baixos non resulte tan elevado, mas entendemos que no caso de Rianxo, sendo o único concello da comarca que ten a día de hoxe un número de empresas menor do que tiña no ano 2012, o prezo dos baixos pode resultar elevado en relación ás expectativas de volume de actividade de quen pensa abrir un establecemento no noso municipio. Así pois, propoñemos atallar o problema cunha dobre actuación. Por un lado, propoñemos a creación dunha bolsa pública de baixos valeiros, de tal xeito que o Concello xestione o aluguer dos locais incluídos na mesma a prezos asequibles mediante a difusión dos mesmos entre as persoas potencialmente interesadas e darlles así uso. Isto suporía, como propoñemos, que os propietarios dos baixos valeiros que se incluíran voluntariamente na dita bolsa recibiran bonificacións nas tasas e impostos municipais. Por outro lado, propoñemos a creación dunha liña anual de axudas para apoiar a aquelas persoas que boten a andar un negocio comercial ou de hostelería no noso municipio. As axudas consistirían no 50% do custo mensual do alugueiro do local onde vai a desenvolverse a actividade empresarial durante os 6 primeiros meses de implantación do negocio. Trátase dunha proposta con dúas liñas de actuación que busca protexer os intereses da veciñanza de Rianxo, dándolle soporte aos autónomos e pequenas empresas que aquí se afinquen co obxectivo de minimizar o impacto da crise económica provocada polo coronavirus e coa finalidade de que, unha vez esta dramática situación finalice, se produza canto antes unha reactivación da nosa pequena e mediana economía, actuando directamente sobre sectores e persoas físicas e xurídicas que lle dan forma. Xa que logo, o Grupo Municipal de Rianxo en Común proponlle ao Pleno da Corporación do Concello de Rianxo a adopción dos seguintes acordos.
Creación dunha bolsa pública de baixos comerciais en desuso co objetivo de xestionar o alugueiro por parte de terceiros a prezos económicos e viables. Estudar a aplicación dunha política fiscal que favoreza a aqueles propietarios de baixos comerciais que decidan incorporalos á dita bolsa para que poidan ser postos en alugueiro a prezos reducidos. E, por último, convocar a Comisión de Comercio coa finalidade de estudar a creación dunha liña de axudas ao aluguer como que se esboza na exposición de motivos coa finalidade de reservar unha partida de orçamento 2021 para a súa implantación. Nada máis e moitas gracias. Agora sí, ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu xa dixi que iba a votar a favor porque todo o que dinamice o comercio e a economía de Rianxo pues está ben, pero cada un é dono do seu e a ver se a xente quere, según o que decida o Concello das axudas que lle poidan dar, se queren meter neste plan. Meu voto vai ser a favor. Voceira do Partido Socialista. Gracias. Por suposto que o Concello debe ser ou tratar de destinar recursos a todo isto que vostede apunta de axudar, se pudera ser na implantación de novos negocios, porque axuden a completar o comercio de proximidade que fai que unha vila e un pobo teña vida, axuda, por suposto. O que apunta vostede da unha bolsa de alugueiros, pois, non sei se sería moi posible, vendo o éxito que tuvo a bolsa de vivendas baleiras para o aluguer. Todos os xeitos pensamos que, efectivamente, ao mellor hai que buscar que haxa baixos comerciais a precio regulado, que, faga ver realmente o interese que hai en que os baixos, en vez de estar pechados, pois teñan vida e movimento comercial. A min gustaríame falar de as axudas e as dinámicas que dende o Concello se está intentando levar a cabo, que nos parece importantes e que facerlles ver a todos que os recursos son limitados e que temos que un ano apostar por unhas cousas e axudar unhas cousas e outras noutras. Isto que vostede comenta desta línea de axudas a novas implantacións de negocios, xa foi falado, creo que en algunha reunión de voceiros, tiñámoslo, estaba en mente e algún día se poderá facer, pero agora estará de acordo conmigo en que, hai outras urxencias que xa había antes desta crise sanitaria, como é a implantación do comercio virtual. Entón, dentro do Concello, neste momento, está habendo unha aposta firme e comprometida coa, axudar a manter a ferramenta que se puxo en funcionamento de Rianxo.gal, que quere ser o escaparate virtual da actividade empresarial e comercial de Rianxo, donde calquera persoa que teña unha actividade empresarial e comercial pode estar nel e pode vela, ou debería de vela, como outro escaparate virtual, pero outro escaparate da súa tenda, donde permita a calquera dentro da súa casa saber se en Rianxo vai encontrar a necesidade que nese momento se lle presenta para comprar. A idea é que teña a oportunidade de ver que se en Rianxo hai antes de ir directamente a comprar a fora. A parte deso, tamén ten a parte marketplace que che permite que, lle fagas chegar o produto á casa do cliente, non? Eso ten un custe, pero entendemos que ten que ter un custe porque dá un traballo. Entonces, o compromiso neste momento, a parte de outras cousas que podan sair de campañas de promoción que se están preparando para tamén animar a que a xente veña a comprar ao comercio rianxeiro, pois, xa digo, temos comprometido unha axuda importante para seguir mantendo que mercarrianxo.gal teña a proxección que nos entendemos que debería de ter e que todos estiveran interesados en formar parte del. Tamén temos que recordar que temos un espazo que vostedes moitas veces preguntan e de verdade está tardando tamén en poñelo en funcionamento, como é o espacio coworking. Sabe vostede que hai que facer unha inversión que estamos a preparar e se gastamos unha cousa non temos para outra, eso está claro. Entonces tamén é de destacar un movimento
que neste momento está a ter o polígono de compra de parcelas e, claro, como antes hai que implantar o sitio onde traballar, pero entendemos que iso tamén beneficiará no traballo e no movimento de poboación de Rianxo. Creo que, bueno, seguro que se me olvida algo, pero en resumidas contas, eu creo que a xente entenda que os recursos son os que son e hai que tratar de aproveitarlos o mellor posible. Parécenos que vostede no terceiro punto di levar a comisión para que vai no orzamento 21 unha partida destinada a isto. Eu creo que no 2021 ten que ir unha partida destinada ao que xa lle dixen. Entonces, por suposto, estamos abertos e todos debemos de remar na mesma dirección. Eu, dende aquí, gustaríame animar aos titulares de negocios de Rianxo que non estén aínda en mercarrianxo.gal o fagan, porque estar no escaparate virtual, aparte de que é unha proxección do que hai en Rianxo, pois non lles costa nada, sería ben que se utilizara como se debería. Nada máis, gracias. Ben, voceiro do Partido Popular. Nós en principio estamos de acordo, evidentemente, pero facer unha bolsa, primeiro habería que contar que a xente que está disposta a formar parte desa bolsa pública de comercios ou de donos de baixos comerciais para formar parte desto. Unha política fiscal que favoreza aqueles propietarios de baixos comerciais que deciden incorporalos a dita bolsa para que poden ser postos en aluguer a precios reducidos. A verdade non o vexo, porque a xente, cada un vai buscarse o ben. Se o ben vai ser para así buscar o mellor prezo para o aluguer do seu baixo. A Comisión de Comercio, como ben dixo o voceiro do Partido de Rianxo en Común, por activa ou por pasiva, el mismo comentou que varias veces se intentou convocar a Comisión de Comercio. A Comisión de Comercio continuamos aí, con a mesma historia. A Xunta, con fecha de hoxe, se non me equivoco, con fecha de onte, convocou unhas axudas por valor de 234 millóns de euros para as axudas co tema de todos os comercios e todo o tema de traballo, de xente que ten problemas, de non sei, de dinheiro que, por desgracia, venos todos desembocado do COVID. Respecto ao que di a voceira do PSOE, en parte podo estar de acordo, en parte, evidentemente, non estou. Non se fan as cousas, en parte voulle dar unha man de acordo, de forma que o Concello tampouco está para moitas tonterías, porque a situación económica no Concello non está para tonterías. Entonces, dependendo sempre do momento que nos encontremos a situación económica do Concello, pois haberá que actuar en consecuencia. Se se poden dar axudas, se darán; se non se poden dar axudas, non se darán. Iso teño moi claro. Voceiro do BNG. Nos compartimos a exposición e as conclusións que fai a portavoz do PSOE e responsable da área de comercio, e adiantamos que o noso voto vai ser en contra porque non compartimos as análises que se fai, que en parte xa foron expostas anteriormente, pero sobre todo porque non compartimos o mecanismo que se propón para dinamizar o que ven sendo o pequeno comercio e a hostelería. Non compartimos que unha das dificultades principais de implantación de pequenos establecementos, unha das eivas, a parte da propia dinamismo económico, pero un dos problemas é os alugueiros altos, e claro, que non compartimos é que a medida sexa rebaixar a fiscalidade a aqueles propietarios que, pois, en fin,
entren nesa bolsa cando o que nós temos que facer non é rebaixar a fiscalidade, senón buscar xeitos de que eses prezos baixen. O mecanismo que se propón desde Rianxo en Común non garante que eses prezos vayan a baixar. O que garante van a baixar, supostamente, a quen vai comprar, porque vai poñer o Concello 50% dese prezo. Eu creo que iso non é unha medida razonable para un problema que é real, que ademais cos datos que vostede dou constátase, que hai uns prezos de aluguer alto, pois eses prezos de aluguer alto o que temos que ver é o xeito de que baixen, pero non a costa do resto dos cidadáns, é dicir, non os demais cidadáns pagando esa diferencia, senón que os propietarios ofrezan a alugueiros a prezos razonables. Entón, nós non compartimos parte da análise, pero, sobre todo, non compartimos o mecanismo, non compartimos que se poña a disposición uns bens públicos, uns recursos públicos escasos, que ademais se están adicando pois ao que se falaba aquí do comercio electrónico e de outras iniciativas, o do verce de empresas, etc., e que se teñan que derivar recursos de aí para subvencionar alugueiros altos. Nós non podemos estar de acordo con eso, non nos parece razonable, non nos parece correcto, non? Entón, a nosa proposta, a nosa valoración é negativa a respecto da proposta. Nada máis, moitas gracias. Non sei se quer contestar algo, despois pecho eu. Sí. Quixera simplemente facer unha aclaración, porque da intervención do voceiro do BNG intuyo que a proposta non se acabou de entender ben, quizás non a explicamos con suficiente claridade. Non se trata de incentivar pola vía fiscal sen máis que eses alugueiros baixen, senón, como insistimos, trataríase da creación dunha bolsa municipal de alugueiros, beneficiando, entón, sí, a aqueles propietarios que voluntariamente se quixera incorporar a esa bolsa sería xestionada polo propio Concello, o que sería o responsable de que eses presos deses baixos foran asequibles. Por tanto, non sería posible, como di o voceiro do BNG, que se fixera esa rebaixa fiscal e que, a súa vez, non conlevara unha rebaixa dos preços dos alugueiros. Mais alá diso, tamén compartirá comigo que para as arcas municipais é moito máis interesante que un baixo estea alujado polas taxas que pode conlevar unha actividade económica nel, que estea desocupado, que, ademais de causarlle, se fora o caso, algún gasto ao propietario en forma de taxas, non repercute tan beneficiosamente para as arcas municipais como pode repercutir o feito de que estea ocupado, xa non por falar da repercusión que o feito de que haxa máis actividade comercial no municipio, as consecuencias que ten para outros comercios que xa están instaurados. En todo caso, como o vexo aínda dubitativo, animo a que consulte cos seus compañeiros do BNG de Ferrol. Ali sí propuxeron, non sei recordar a data, pero propuxeron esta medida moi semellante nos termos a que hoxe nos lles propoñemos. Nada máis. E engadir, tamén, entre as propostas que están en marcha, quero mencionar o de Concello Emprendedor. É un camiño que o Concello seguiu hai varios anos e que entendemos, está dando os seus froitos no parque empresarial, pero que é extensible a calqueira outro tipo de instalación de empresas onde quen queira instalar ten unha rebaixa tanto no que é o ICIO, no imposto das reformas que haxa que facer no local de alugueiro, como tamén a propia rebaixa na contribución. Claro, esta é unha medida que no noso caso, no caso municipal, e que no seu momento algunha formación votara en contra, creo recordar o propio Rianxo en Común, non? Supón un investimento importantísimo por parte do Concello precisamente para favorecer que veñan as empresas, porque renunciar á contribución
das empresas que se instalen durante 2-3 anos renunciar á obra que se poida facer de instalación dunha nave no parque empresarial ou unha reforma dun baixo ou unha reforma dun edificio, pois supón unha importante renuncia, un importante investimento, e polo de agora seguimos mantendo un pouco ese proxecto de Concello Emprendedor, porque tamén trouxo algunhas outras posibilidades alrededor de axudas ao emprego, que tamén é unha área de traballo na que queremos seguir mantendo, apostando por ter as escolas Obradoiro, por seguir traendo e incorporándonos a programas de apoio ao emprego da Xunta, da Deputación, que están dando os seus froitos, que cada ano permiten que haxa un número importante de persoas que pasan a traballar, aunque sexa de maneira temporal, por esta administración. Non vamos renunciar, evidentemente, no seu momento, como ben lle dicía a voceira do Partido Socialista, nos apostamos por incorporarnos á bolsa de alugueiro de vivenda da Xunta. Naquel momento, incluso se falaba de que esa bolsa de alugueiro de vivenda se ia estender unha proposta aos baixos comerciais, co mesmo sistema. A bolsa de alugueiro de vivenda daba incentivos a facer amaños. Había unha subvención, unha axuda ao propietario do baixo para facer os amaños oportunos, perdón, non eran os baixos, eran as vivendas. Pero que xa digo que naquel momento especulouse tamén con que funcionara tamén para os baixos comerciais, dando incentivos, creando un seguro multirrisco para se había impagos favorecer que non houbera posibilidade de marchar, e tamén tiña como contrapartida, por así decirlo, un establecemento duns prezos taxados, uns prezos máximos para as vivendas, pero xa digo, naquel momento falouse de que tamén ian servir para alugar baixos. Que pasou con esta bolsa de alugueiro de vivenda a que de maneira moi convencida o Concello de Rianxo se adheriu mediante convenio? Pois que prácticamente os propietarios de Rianxo deron as costas a este programa. Deron as costas absolutamente a este programa. Non se incorporou ningún. O incentivo parecía claro, axudas para alugar, un seguro que facía que se alguén se che marchaba, pois tuveras un seguro feito que che abonara as mensualidades necesarias, pois ningún se anotou. O precedente non é bo, nin polo tanto tampouco para o dos baixos, de que poida haber unha é dicir, compartindo esa idea de que hai moitos baixos, como tamén compartíamos a idea de que había moitas vivendas baleiras e que poderían entrar no mercado, a realidade é terca. En aquel momento, ano 2015-2016, non se fixeron aquí, non só o Rianxo. É un programa que, en xeral, está por redefinir por parte da Xunta, que foi a que nos conveniamos. Nos creíamos que podría haber unha saída e non saliu. E moito nos tememos tamén que este mesmo sistema para os baixos produce tamén a mesma situación. E, evidentemente, o que sí que non estamos dispostos é porque eu creo que non está por aí o camiño, é a complementar desde o Concello ningún tipo de axuda que permita manter os prezos elevadísimos que teñen os baixos na nosa comarca. Está ben que, efectivamente, de alguma maneira se aclare de que non van por aí as cousas, porque, efectivamente, aí non iban así. Eu son, e así tamén o digo, partidario de que en algún momento que a propia legislación o permita, debater a posibilidade de castigar a existencia de baixos baleiros. Así o digo. Sei que a nivel estatal tamén hai esa pelexa entre as partes que compoñen o goberno, pero eu son partidario porque creo que o sistema actual, se non se provoca de alguna maneira que os baixos non poidan estar baleiros, que teñen que estar no mercado, que é difícil. É difícil facelo, pero creo que o estímulo positivo que non funcionou e moito nos tememos que non funcione. Por lo tanto, de alguna maneira, creemos que algunha das medidas que aparecen referenciadas non se axustan ao que nós tamén creemos que debe ser os incentivos correctos nese camiño. E tamén quería comentar que nós tamén estuvemos analizando algunha dos datos que aparecen aí.
nalgún fan referencia ao Instituto Galego de Estatística en canto á posición retrasada de Rianxo en canto á creación de empresas, e tamén teño que matizar que, efectivamente, igual nun período longo se dá esa situación, pero tamén lle teño que decir que nos 2 últimos anos estamos por detrás de Boiro e de Ribeira, pero por diante da Pobra, por diante de Noia, por parte de Porto do Son, Muros ou Padrón. Creáronse entre o 2019 e 2020 21 sociedades en Rianxo e foron 19 na Pobra, que tamén ten o seu polígono. Noia, unha cidade superior incluso en habitantes a nós, con maior dinamismo comercial, 20, unha menos, e Porto do Son, Muros ou Padrón, tamén outro centro comercial importante, pois non pois quedouse nos 20. Unha por debaixo das daqui. É dicir, que tamén hai que mandar mensaxes ás veces positivas, de que efectivamente tampouco é Rianxo, este é o atraso, non. Hai unha recesión xeneral, pero os números tamén son esperanzadores no noso concello. Estamos por detrás de Boiro, que nos duplica en poboación, e estamos por detrás en creación de empresas de Ribeira, que nos triplica en poboación. Pero que tamén, xa lle digo, superamos a moitos outros concellos contra o que pudera parecer de que nós somos aquí o último en dinamismo. Pois non son así as cousas. E tamén o propio Instituto Galego de Estatística e o boletín do Rexistro Mercantil tamén indica pois que tamén hai esperanza. E como esa esperanza tamén a temos depositada no polígono, no sentido de que varias empresas de fora do concello pensaron nel para instalarse. Mañá mesmo empezan as obras dunha empresa da Pobra que se instala aquí. Renovat tamén estaba noutro concello, vense para aquí, xa por non mencionar a Conserveira, Cerqueiras, que tamén se ven para aquí, a aposta por Rianxo. É dicir, que hai elementos que son positivos para a creación de empresas e, por tanto, de dinamización do noso concello. E esa mensaxe positiva tamén hai que mandala, porque senón non se levanta isto con mensaxes ás veces excesivamente negativas ou pesimistas, senón que hai que tamén poñer a mesa o positivo que pode estar acontecendo. E eu creo que neste caso, pois sí que hai indicios que eran moi positivos e que, evidentemente, vai haber unha rebaixa este 2021, froito tamén da situación e da COVID, pero é generalizada, non é Rianxo especial, non é Rianxo distinto, temos os mesmos problemas que os demais. E o que temos que buscarle tamén é, pois, de alguna maneira, alguna solución. Pero creo que algunha das medidas que está aquí non vai no camiño que consideramos oportuno e, polo tanto, pois, non imos votar a favor. Non obstante, dicir que, efectivamente, esa creación de bolsa pública, como xa fixemos no seu día, se surxe a oportunidade e hai outra vez unha campaña nese sentido, pois que seguiremos apostando por propostas de creación de vivenda e tamén de baixos comerciais que estaba naquel momento a piques de sair, pero que visto o fracaso da primeira no plano da vivenda, pois que non se acabou de lanzar e coas correccións oportunas. Entón, pasamos entón á votación. Votos en contra. BNG e PSOE. Abstencións. Votos a favor. Votos a favor de Rianxo en Común e Partido Popular. E de Cidadáns. Ben, pasamos ao seguinte punto de orden do día, que é a outra moción que relativa ás axudas para material escolar. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Defendo a urxencia. Ben. Moi brevemente, se tiveron ocasión de repasar a exposición de motivos, compartirán que o que se propón é lóxico, prácticamente cae de caixón, que as axudas ao material escolar se convoquen cunha antelación suficiente para que poidan ser efectivas no momento de que o curso comece, nada máis. Ben, votos a favor da urxencia, por unanimidade da urxencia. Pasamos agora a debater. Vale, pois pasamos entón a expoñer os motivos que nos levaron a traer esta proposta. No noso ordenamento xurídico, o ensino básico é obrigatorio e gratuito, como ben sabe, segundo se recolle no artigo 27.4 da Constitución ou no artigo 4.1 da LOMLOE, entre outros.
Este dereito, en termos xerais, está garantido, porén as familias deben facer fronte, total ou de maneira parcial, á adquisición de libros e tamén de outro material escolar. Estas cantidades supoñen, nos casos das familias con menos ingresos, porcentaxes relevantes da renta disponible. E polo anterior, é co obxectivo de que non se vexa menoscabada a igualdade de oportunidades na educación básica que o Consello convoca anualmente unha liña de axudas para a adquisición deste material. Estas axudas do Consello non son un esforzo ben encaminhado, naturalmente escaso e provisto un pouco a destempo, por canto se fan efectivas cando se transcorreu unha parte do curso. A este último punto é o que queremos referirnos na presente moción. Segundo a normativa de admisión do alumnado, a mediados de maio deben estar resoltas todas as peticións de prazas feitas dentro do prazo establecido. Sería, polo tanto, o 15 de maio unha boa data para iniciar a petición de axudas para a adquisición de material escolar. Deste xeito, esas peticións poderían estar resoltas a mediados de xullo e poderían facerse efectivas cando as familias, despois dos 2 primeiros días de clase, aportaran certificación de que o alumnado está matriculado facendo uso da praza que se lle foi asignada. De consideralo necesario, poderíase habilitar unha fórmula para atender as necesidades do escaso número de alumnos ou alumnas que fan as peticións e obteñen o seu posto escolar fora do plazo establecido. Polo recollido anteriormente, propoñemos os acordos que paso a ler, dar os pasos necesarios para convocar este ano e os seguintes as axudas para a adquisición de material escolar na segunda quincena de maio para que poidan estar resoltas no mes de xullo e executadas dentro da primeira semana lectiva. Por último, habilitar un mecanismo para que poidan optar as familias que por causa suficientemente justificada obteñan un posto escolar fora dos plazos establecidos con carácter xeral. Nada máis e moitas grazas. Ten a palabra voceiro de Cidadáns. Eu vou votar a favor, como di o compañeiro Xulián, pois estaría moi ben a data que el di, que chega tamén como se fai no instituto para o cheque para material que ven da Xunta. A nós parecenos que dentro do Concello se está a facer un esforzo, creo que cubre as necesidades para que as familias que teñen poucos recursos ou que cumplen os requisitos axudarlles na compra do material escolar. A nós parecenos que esa temporalización non sei se podría ser así, porque sabemos que unha subvención ten que ter o gasto feito e a factura aportada para xustificar, unha vez xustificada e cumplido, poder contar co recurso. A nós o que nos parece realmente importante é que haxa axudas e que todos os nenos e nenas poidan ter o material que necesitan para a súa actividade escolar. Nada máis. Voceiro do Partido Popular. Nós tamén imos a apoiar, pero tamén deixar claro que estamos o mismo. Este ano é o seguinte non sabemos se estaremos aquí todos, se estaremos algúns. Este ano, pois sí, claro que sí. Pero hai axudas, como ben dixo a voceira do PSOE, por parte da Xunta, por parte da Diputación, por parte do Concello. Volver a recuncar o mismo ano tras ano. Xa foi proposta esta moción o ano anterior igual. É unha redundancia, un círculo vicioso. Pero, un círculo que ten que ser necesario para que a xente poda ter. Nós, de feito, propuximos fai tempo as axudas aquelas famosas para que todos os alumnos, os poucos alumnos que había, que podan ter un apoio de uns ordenadores na casa, e foi rexeitada por vostedes mesmos, pero, no obstante, imos a apoiar. Eu creo que pode falar desde aquí, non? Pode falar desde aquí. Sí. Mira, no, aquí no presentar con eso. No, el COVID. Senta. Comento. Gracias, Adolfo. Xa me presta tu vida. Desde o grupo de goberno non o vemos igual, non nos é tan obvio. A ver, esta subvención levamos con elas do Concello 14 anos, non? É unha subvención de carácter pagable, non? Entonces, os prazos non nos van a dar, é dicir, os datos que nos pedimos ás familias económicos en maio non nos poden dar, porque a renda non a teñen resolta, é dicir, non é operativa. Entendemos que é o que se busca, non? Que sea máis áxil ou que
que se resolva antes, mas iso non, a nós non nos vai a servir, non vamos a poder facelo. Podíamos adiantar a convocatoria? Sí, pero a resolución non. É dicir, nós necesitamos que as crianzas comecen a escola, que as familias, ou que o profesorado lle diga que material necesitan cal non, compralo e logo entregar as facturas, non? É dicir que estamos pagando entre novembro e decembro, porque tamén é cando se presentan o que son as facturas. Logo tamén, en relación ao que comentan, non? Nós vimos tamén de vir mellorando ao nos entender o que supón o concepto de material escolar. De feito, as becas que nós demos este ano, saben que incluímos a de material informático e xa tiñamos tamén añadido no ano anterior a material deportivo, e a maior parte do diñeiro vaise aí. E di vostedes, non, é escaso. Bueno, nos partimos de empezar con unha partida de 3.000 euros para becas, cando agora xa reservamos 8.000, dos cales sobraron, non? Vostede, é insuficiente, non sei, nós tuvemos 40 solicitudes de 40 familias, das cales se conseguiron 26. O motivo polo cal as restantes non se dan é por unha cuestión de non contestación aos requirimentos. Entón, non o sei, nós non o vemos viable. Non sei como ve o resto, pero nós non Adriana, vemos. podía falar un momento? Iso digo alcalde. Eu cando falei antes de que material informático nos fixéramos a proposta, fixéramos a moción da adquisición e foi rexeitado. Foi o único punto que dixe. Agora, na das becas do ano pasado xa incluímos tamén dentro do que é o ver o que pasou no contexto COVID, incluímos, vamos, os tablets. De feito, aí foi o que máis, 4.334 euros en material informático. Estou referindo a eso, que nós cando puxemos a moción, rexeitouse por parte dos grupos todos. Cada ano fanse propostas novas nas becas. Vale, pois, felicitacións. Non, eu creo que se partía da análise de que, basicamente, cando se rexeita unha petición nese sentido, a única motivación para rexeitalo é porque se entende que todo o material escolar, os libros, etcétera, etcétera, deben formar parte do kit básico que reciba un neno ao entrar na escola. O kit básico. No seu momento houve e había unha campaña, estaba por lei, de que todo o libro, todos os libros que nos daba era o colexio e o propietario dos libros, e pasaban duns cursos a outros coa reposición necesaria para que todo neno e nena, os pais non tiñan que ir comprar ese material. Ese material estaba na escola. Algúns, pois, seguimos apoiando que sexa así. Neste momento hai unha crecente informatización da escola e hai un programa que lle chama Moedisgal, que está comenzando a curso darlle o necesario aos nenos e nenas para que xa non compren libros de texto e traballen nesa pantalla do ordenador que a pon a administración. É un tema que progresivamente entendo que vai ir indo curso a curso, adoptándose para que acabe sendo unha xeralidade. É dicir, o libro de texto, pois seguramente teña os días contados, porque o Edisgal está chamado a suplir, a ser esa ferramenta básica que para todos os nenos de todo Galicia se compre. Aínda así van ser necesarias axudas, porque efectivamente, eu creo que van na orientación oportuna aos do Concello, é suplir a esas ordes de becas que se establecen desde outras administracións, suple determinadas cousas que non van estar incorporadas nese reparto de libros de texto, non van estar incorporadas nese reparto masivo de ordenadores, deses computadores que se reparten no programa Edisgal, que son, pois, ás veces, as conexións de wifi, para que haxa nas casas non exista esa barreira, a roupa, o material escolar, ese chándal, ou eses botines, ou esa roupa que é necesaria para a práctica deportiva que ninguén fornece, pois por eso se adoptan esas posibilidades de incorporar os tickets de pago desa roupa ou dese material informático ou desa conexión wifi para que suplan ou sigan sendo unha cantidade que se faga a maiores.
de alguma maneira, é ese carácter complementario do que é o sistema de becas e de axudas que ten que funcionar a nivel de ensino público. As axudas do Concello, eu creo que, aínda que vayamos rexeitar a proposta, sí que estamos de acordo en que é necesario, pois seguramente, adiantar hasta onde se poida. Efectivamente, mencionou, e eu creo que quede claro, varios elementos que son poderosos a hora de non ser maio o mes posible para facer isto. A campaña da renda, que é un dos baremos que se utiliza para incorporar ou non, remata, non sei se é o 3 de xullo, ou nos primeiros días de xullo, a campaña da renda. Por lo tanto, non podemos ter ou exixir, porque aquí exíxese que presentes esa documentación, nunca podemos exixir antes, porque senón deixaríamos a xente fora, e a xente ten dereito a facer a campaña da renda hasta o último día da súa renda. Por lo tanto, ten que ser despois de xullo cando se incorpore iso. O propio sentido común tamén, eu creo que nos fala de que, eu atreveríame a dicir que boa parte da compra do material escolar faise despois do verán. Unha vez, ás veces incluso cando contactan ou van coller o listado de material que fornecen na escola, e os titores e o profesorado. É dicir, que non se fai tampouco no mes de maio a compra co seguinte presentación dun ticket de pago do mes de maio, que non ten que igual chegarse a decembro ou a xaneiro, seguramente, que pode ser novembro, outubro, ou podendo ser o máis rápido de setembro. Pois podemos chegar a iso, pero desde logo non é, para o noso entender, non sería o mes de maio o necesario, o mes propicio para rematar esta campaña. E o que sí, eu sigo animando é que efectivamente a cantidade que se destine a compensar esas becas municipais compensatorias do outro sistema de becas, de axudas ou de incorporación de material, que chegue a onde poida chegar, que se incorporen máis familias. Eu creo recordar que, a parte da modificación para incorporar material informático e material deportivo, que tamén se fixo no seu momento, que tamén houve un reaxuste do IPREM da cantidade máxima que se pedía, precisamente para intentar chegar a máis familias. O Concello non ten ningún interese en deixar de dar as axudas que pon sobre a mesa, pero sí que dai que se fixese ese axuste a alza para que haxa familias con uns poucos máis de recursos a través da renda que se poidan incorporar ao sistema. E eu creo que é a maneira de seguir apostando por iso. E a posibilidade tamén de aumentar o orzamento. E aumentar, efectivamente, esa era outra modificación, que tamén, se houbera familias que cumpriran os requisitos e que se abría a posibilidade de ampliar a cantidade inicial para cubrir e que non quedase ninguna sin realizar. Ahora, xa digo, no sentido da moción de plantexar que tomemos a partir de agora o mes de maio como referencia, non creo que poida facerse por alguna das circunstancias que acabo de enumerar. Por lo tanto, imos rexeitala. Sí. Alcalde, me gustaría facer unha pregunta a Adriana sobre este particular, sobre un dato que ela dou, que me parece super... Podémoslo abordar no apartado de robos e preguntas, pasamos a votar, acórdese e se lle plantexe. E se reincorporelas ao sitio e vale. Entón, pasamos a votación. Votos en contra. Votos en contra do BNG e PSOE. Votos a favor. Votos de Cidadáns, Rianxo en Común e Partido Popular. Ben, pasamos a última das mocións, que sería a moción sobre os servizos dos bancos e da banca. Quería comentar, a parte de defender a urxencia, que non é unha moción do BNG, senón que é unha moción que nos piden debatila no pleno unha entidade chamada COESPE, que é a Confederación Española de Pensionistas. Entón, no seu nome, é con quen procedería a presentar esta moción, que o seu plantexamento basicamente é que neste momento se están producindo diferentes anomalías na banca, unha subida das comisións importante,
unha falta de presencialidade tamén importante que se mencionaba antes xa sobre a prácticamente desaparición en moitos sitios de servizos bancarios e prácticamente o mal servizo presencial para moita xente que non ten, pois por así dicilo, nin a capacidade nin o desexo de funcionar co seu banco, con toda a complexidade que ten o manexo de cartos a través únicamente das redes e que quere ese servizo de presenza dentro das entidades bancarias. E xa digo, é da Confederación Española de Pensionistas, da COESPE, non tanto do propio BNG, ainda que podamos estar de acordo con moitos dos principios que aquí aparecen enumerados. Entón, votamos a favor da urxencia por unanimidade. Ben, un pouco na presentación xa lle daba conta desta presentación da Confederación de Pensionistas e enumera basicamente a reflexión alrededor do que está acontecendo na banca, que pouco a pouco sigue e repercute xa non as pérdidas, senón a baixada dos beneficios, porque a banca non está perdendo diñeiro, simplemente son menos beneficios a repartir entre os accionistas e con isto, para seguir a senda dos seus superbeneficios, despide persoal, a reducción das oficinas, a pérdida da atención presencial para facer que a xente teña únicamente, se quere relacionarse coa banca, pouco menos que acudir a un ordenador ou facelo polo caixeiro automático. A reflexión que fan os pensionistas, representando boa parte a xente maior, é de que nin as máquinas nin internet ás veces é o que é capaz de atendelo, que se sinte insegura diante do manexo destas máquinas. De alguma maneira, o que pide na súa parte de propositiva é pedir que as entidades financeiras reforcen os recursos para poder ofrecer un servizo axeitado durante todo o horario de oficina para cubrir as necesidades dos usuarios e, en especial, a xente maior que non pode acceder a xestións en liña e verse abocada a situacións penosas cando é o momento de acceder ás oficinas bancarias. Pedimos un servizo de calidade especializado en atención aos usuarios para poder dar resposta ás diferentes necesidades de cada usuaria e usuario. Instamos as entidades bancarias a dar información adecuada, legal e transparente sobre os servizos e produtos que ofertan ás persoas. E pedimos a este Concello, a todo o consistorio, que aprobe esta moción e, ademais, conveñe coas entidades bancarias deste municipio a súa implementación inmediata e de traslado desta proposta á Federación de Municipios e a outras administracións supramunicipais que conveñen. Xa digo, ben, Coordinadora Estatal en Defensa do Sistema Público de Pensións, COESPE. Ten a palabra voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor, porque últimamente teñen tasas abusivas e, sobre todo, o trasto que xa se pode considerar que é vexativo coa xente maior que non manexa as novas tecnoloxías. Se teñen a sorte de que alguén lle faga na casa, ben, pero tamén moitas veces, por culpa diso, algún ten que perder de traballar, e isto non pode ser. Canto antes se arregle isto, mellor. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Bueno, nos, evidentemente, suscribimos o que se recolle na exposición de motivos. A banca iniciou xa fai tempo unha campaña de desmantelamento das súas oficinas e dos seus, bueno, por consecuencia dos seus traballadores, que está afectando especialmente ao rural e que nos tememos que antes ou despois tamén estemos debatindo neste salón de plenos quizáis unha moción pedindo que certa entidade, calquera das que hai, non retire a oficina que ten no noso municipio. Carai van os camiños. É curioso esta semana, coido que de onte saltaba unha noticia cando estamos preparando o pleno relativo ao Banco Santander que anunciaba uns beneficios unhas ganancias, mellor dito, de 1.600 millóns de euros entre os meses de xaneiro e marzo, o que son 300, falo de memoria, coido que 330 máis que no mesmo período do ano pasado, e ao mesmo tempo unha noticia de fai unhas semanas está preparando un ERTE que afecta a prácticamente
4.000 traballadores. Esta é a situación que ten consecuencias para os usuarios da banca, que ademais en moitas ocasións soportan comisións aberrantes e que ademais ten consecuencias para os traballadores e traballadoras do sector. Nos, por suposto, imos apoiar a moción. Nada máis e moitas gracias. Voceira do Partido Socialista. Nós tamén vamos a votar a favor porque nos parece que hai que buscar respostas que solucionen da mellor maneira posible esta situación. Tal como argumenta a moción, máis os compañeros que comentaron, de verdad, hai que resolvelo da maneira mellor posible para a xente, sobre todo. Voceiro do Partido Popular. Que a min parece, sinceramente, parece de coña. Se acaba de aprobar unha moción para agilizar os cobros vía telemática do Concello, dos impostos do Concello, e agora se pide isto. Se despide persoal por parte dos bancos. Se reclama a ausencia, que haya máis presencia e atención persoal. E acabamos de aprobar. Se acaba de aprobar unha moción para que haya menos xente e agilizar os pagos vía telemática. Señores, aquí estamos xogando todos. A promocionar precisamente que haya menos xente na banca para atender a xente da pé. Home, por favor, para mí non ten lógica ninguna. Eu vou votar en contra personalmente dos compañeros que fagan o que queiran, sin máis. Ben, voceiro do BNG. Primeiro unha precisión. A modificación da ordenanza que acabamos de facer non incentiva a banca electrónica. O que fai é recoller no seu regulamento que aquelas persoas que fagan o pago por banca electrónica están legitimados a facelo. Non estamos promocionando. O que estamos é a ordenanza xeral non recollía feitos que se están facendo e é pago a través de banca electrónica, pago a través do portalo do Concello e iso non está recollido na ordenanza e estáse facendo. Entón o que se fai é pago a través de tarxeta, entón o que se fai é claro, o que se fai é dicir eso que se fai é legal porque está recollido na ordenanza. Pero non se trata de legal, está de promoción a cousa. Bueno, pero vamos a ver, o que se fai é que a ordenanza é regularizar algo que se está facendo. Non se está pedindo que quen queira ir á oficina non vaya, non se está pedindo eso. Estáse pedindo que quen queira pagar con tarxeta está dentro do regulamentado. Nada máis. Entón, esa precisión. E despois, a respecto da moción, por suposto estamos de acordo. Eu non sei se é oportuno. Un segundo nada máis. Pero se estás cantas máis situacións deste tipo fagas, canto máis vayas ao banco ou menos vayas ao banco e fagas pagos telemáticos, menos vai a haber xente. O banco vai dicir, non necesito xente aquí, canto máis operacións de tipo paga, non? Si ou non? Pero iso ten que ser unha opción persoal. O que non podemos nos, o Concello é impedir que a xente que queira pagar con tarxeta o faga. Iso é o que non podemos facer. E quen queira pagar con tarxeta que este coberta pola ordenanza. Iso é o que fai a ordenanza, nada máis. De todas, a respecto da moción, eu non sei se sería oportuno, porque ademais se aludiu aquí aos ERE que están propoñendo as entidades, engadir un rexeitamento a eses seres que ademais son digamos, teñen consecuencia unha cousa ca outra. Ten consecuencia os seres con todo o que é o incremento da banca electrónica e a súa afectación pois a persoas que teñen dificultade para acceso á banca electrónica. O mellor é, mantendo a moción, oportuno, porque ademais se está producindo nestes momentos, expresar o noso rexeitamento aos seres que as distintas entidades bancarias están anunciando. E na moción xa se pon, entendo que se vai facer, que o contido da moción se lle vai comunicar ás oficinas bancarias que temos aquí no Concello. Entendo, non sei se sería oportuno engadir eso do rexeitamento, valorade vos.
En fin, nada máis, moitas gracias. Eu creo que poderíamos incluir un apartado, non sei se meternos tanto nos seres como facer unha formulación xurídica, unha formulación así xenérica de rexeitamos as políticas de supresión de oficinas e persoal que se fan nas entidades bancarias. Aí sí, sí, eso sí. Entón, engadir un punto na parte propositiva que refira a iso. Eu tamén teño que engadir que o punto que se leva tamén fomenta a presencialidade, quer decir, tamén na oficina de correos, por calto posibilita que se ti queres ir a unha oficina de correos a pagar o teu recibo, tamén posibilita que te atenda alguén. É dicir, o que busca é dar abano de posibilidades de facer, e de pagar e de relacionarte, que é algo que evidentemente non hai. Imagínense agora que, de alguma maneira, vamos contra os tempos e decidimos pois que non se poidan pagar nin por banco, siquera as cousas, que haxe que ir a unha oficina con presencialidade, que era o que se facía antes, ir co teu recibo e pagar, e había o recaudador municipal que era quen recibía todo. Despois viñeron os dos bancos foi, pero antes eran estritamente os impostos, eran a oficina de recaudación do Concello, elevando a man o diñeiro. Eu creo que iso xa non volve. Despois viñeron os bancos, e foron reducindo tamén os horarios de atención, que antes abrían de tarde para atenderche, agora non abren de tarde, que antes abrían ás veces as mañás dos sábados, agora non abren os sábados. E iso tamén, entón, quer dicir, unha persoa que estea traballando de 8 a 3 na súa xornada laboral, pois prácticamente non ten maneira de facer algún tipo de relación coa banca que non sexa por medios non presenciais. Por lo tanto, ás veces veñen para axudarnos, o que non quita, e eu creo que facer ou estás contra min ou estás a favor, eu creo que non é así. Podes estar a favor de que exiximos que haxe oficina bancaria, exiximos que haxe xente que te atenda, non queremos que despidan a ninguén, queremos poder ter unha relación fluida co teu axente bancario ou coa tua oficina. Iso non é incompatible para que tamén defendas que haxa unha carta de servizos importante que poidas manexarte pois a distancia, a todas horas ou as 24 horas do día mediante internet. Eu creo que non quita unha cousa con outra. O que hai, efectivamente, é unha banca insaciable que, aparte de seguir gañando cartos, de poñer en marcha ferramentas, etc., que facilitan o labor, que te levan a realizar ti tarefas ou actuacións de relación coa banca que sexan por medios distintos a presencialidade, non lle chega iso e aínda reduce oficinas, que aínda se fusiona para que sigan recibindo diñeiro os seus consellos de administración e que se repartan os beneficios a través de iso. Entón, eu creo que non quita unha cousa con outra, e que debería haber unha regulación tamén a nivel estatal ou seguramente incluso supra español, falo da Unión Europea, de seguir favorecendo a presenza física de oficinas bancarias como unha obrigatoriedade tamén da propia entidade, non? Pero aí xa estamos noutra cousa. Pero, por lo tanto, eu quería dicir que o Concello non promove, nin promoverá, e ese non era o sentido do cambio de ordenanza, e podemos perfectamente estar a favor de que se dean facilidades á cidadanía de determinado tipo e estar a favor tamén, de maneira radical e contundente, de que menos falta de presenza na banca, de non aproveitar para botar xente fora, de non aproveitar fusións para reducir o número de oficinas bancarias e, polo tanto, de persoal, con ERES, ERTES ou que sexa encuberto, xubilacións anticipadas que xa veñen moitos anos atrás demandando a xente a casa, financiándolle con 55 ou incluso 50 anos. Este é un fenómeno que ven de moi atrás, falo de igual de 15 anos, donde xa moitas empresas, precisamente as empresas gordas, grandes, as que están no IBEX 35, son as que practican iso,
Fenosa no seu día, e toda a banca. Quero dicir que ese é un tema que debería alguén atallar, esas xubilacións prematuras ou anticipadas, onde se van co 60, co 70% do salario hasta que entran na idade de xubilación e o banco complementa, etc., etc. Ese fraude leva moitísimos anos amparándose, e non é unha cousa de que se favoreza agora o internet, non ten nada que ver con iso. Ben xa de moi atrás esa actitude dos bancos, e efectivamente as pelexas igual non son a nivel concello, igual son de outra administración, e incluso a nivel de Unión Europea, de atallar, ou incluso mundial, atallar esas prácticas. Entón pasamos a votación. Votos en contra. Co añadido ese que se... Sí, engadiríamos un último punto, que rexeitamos as políticas de supresión de oficinas e persoal da banca. Vale. Entón, votos en contra, abstencións, votos a favor, por unanimidade. Ben, pasamos agora ao apartado de rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Mira, os meus rogos son que se pode mirar o estado das táboas da ponte do Paseo Marítimo, porque algunhas móvense, e tamén se arranxou, que estive cerrada, a pasarela que está onde están a Santa Compaña que fixo o Nuco, porque ali xa se move unha. E despois en preguntas, esta pregunta transmito ya porque a fixeron varios comerciantes, é por se o Concello ten algo que ver coa campaña que vai realizar a ARE sobre a búsqueda dun tesouro no que se van a repartir varios premios. A pregunta que fan é por que se elixiu unha empresa de Ribadavia e se non había ninguna no Concello para facer ese evento. E que baremos se seguiron para que esta empresa fose elixida. Outra pregunta é, en certos sitios do Paseo Marítimo tapáronse os buratos con cemento. É para saber se iso é provisional ou se vai a volver a poñer o pavimento que estaba. E despois, nos capelos, en Taragoña, parchearon o tramo entre o Périto e os capelos. Sabe vostede que polo medio de dita pista agromaron montículos de ervas que xa había cando parchearon e deixaron tal como estaba? E por último, vai polo Peixón. Fai meses, vostede quedou en reunirse xunto coa oposición e a empresa que o redactou para mirar as estimacións que foron denegadas. Pero para cando estas ditas reunións? Que está esperando? A que volvan a cambiar as leis e que haxa que volver a pagar outros 42.000 euros para volver a poñer todo en orden? Nada máis, gracias. Voceiro da Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Antes de pasar coas preguntas, se me permite, queríamos, dende Rianxo en Común, parabenizar ao xefe da Policía Local, a Raúl Frieiro, así como ao cabo do Parque de Bombeiros de Boiro, e veciño de Rianxo, ex-traballador de Protección Civil, Roberto Carlos Iglesias, que xunto con outros veñen de ser condecorados recentemente polo seu traballo no tráxico crime que acabou ca vida de Diana Kerr, que non é máis, dende o noso punto de vista, que unha mostra da vontade e dedicación que a diario policías locais, bombeiros de Boiro, que tanto traballo desenvolven en Rianxo, así como os membros de Protección Civil desenvolven a diario, en beneficio de todos e de todas nós. Paso xa coas preguntas. Este pleno, en sesión ordinaria do día 28 de xaneiro de 2021, acordou a aprobación inicial da ordenanza municipal non fiscal reguladora da protección dos camiños e viais públicas con motivo da execución de cortas, depósito, carga e transporte de madeira no noso termo municipal. En cumprimento do disposto nos artigos 44 e 70.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local, así como no artigo 56 do Real Decreto Legislativo 781/1986 de 18 de abril, someteuse o expediente de información pública polo prazo de 30 días. Durante o dito período, o cal finalizou a comezos do pasado mes, presentáronse alegacións á ordenanza. Que previsión ten o Goberno para resolver esas alegacións e aprobar definitivamente, se fora o caso, a ordenanza a que me refiro? Non sei se acabou. Neste senso, cabe lembrar tamén
que este pleno aprobou inicialmente en sesión ordinaria do 28 de novembro de 2019, o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Rianxo, o cal foi sometido, logo da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia, a información pública por un prazo de 20 días. Tamén a este plan se presentaron varias alegacións, mas non volvemos a ver del dende entón. A pregunta sería a mesma que no caso anterior. Cando pensa o Goberno que se resolverán esas alegacións e se poderá pasar a aprobar definitivamente o plan? Outra cuestión, sabemos polos decretos da Alcaldía do pasado mes de febreiro que o Concello renunciou a unha subvención para a promoción da igualdade da que resultara beneficiosa. A concesión ascendía a case 7.000 euros. Non sei se nos poderían explicar cales foron as razóns que levaron a que se renunciara a realizar as medidas para as cales se solicitaba aquela subvención. Outra cuestión, en maio do ano 2017, fai case 4 anos, modificouse a ordenanza municipal que regula a tensa, defensa e protección dos animais de compañía coa finalidade de establecer un horario de 9 da noite a 9 da mañá no que os veciños e veciñas puideran acudir ás praias do municipio coas súas mascotas. Dicíanos daquela que non designaban un areal concreto no que puideran acceder as mascotas a calquera hora da xornada porque estaban en minoría e temían que non houbera un consenso suficiente. Non sei se agora que xa teñen unha maioría suficiente para sacar adiante a cuestión van designar ese areal de cara a que este verán se poida realizar iso. E para acabar, trasladamos unha pregunta relativa a un proceso de selección para crear unha listaxe de contratación temporal de peóns para asfaltado, limpeza e reparación de cunetas e actuacións en viais e núcleos. A lista de persoas admitidas foi aprobada o día 19 de marzo de 2019 por resolución 273/2019 e dende entón as persoas seleccionadas non tiveron máis noticias nin foron chamados para realizar os traballos obxecto do dito proceso selectivo. É evidente que en 2 anos se levaron a cabo algúns traballos deste tipo, mas fíxose recorrendo, nalgúns casos, a empresas externas no canto de botar man da devandita lista. Gustaríanos saber por que iso foi así. En relación a isto, compre lembrar que moitas das persoas que integraban a dita lista eran alumnos e alumnas do Obradoiro de Emprego de Garantía Xuvenil Carnero Valenzuela, realizado por unha subvención concedida pola Consellería de Economía, Emprego e Industria. No artigo 39.n da orde pola que se convocan ditas subvencións estableciese que as entidades beneficiarias de subvención deberán procurar a inserción laboral posterior das persoas desempregadas participantes nos proxectos, ben como traballadores ou traballadoras por conta allea ou mediante a súa constitución en traballadores ou traballadoras por conta propia. Nada máis e moitas grazas. Aí está. Bueno, nos antes de nada tamén queríamos expresar o noso agradecimiento dentro do Partido Popular e a nosa felicitación ao xefe da Policía Local de aquí de Rianxo e tamén a Raúl Frieiro e como non tamén a un compañeiro, verdadeiramente traballo moito con el e tal, a Roberto Carlos Iglesias por esa condecoración que lles deron no día de hoxe ante o fatal evento e desenlace do de Diana Kerr. Algo que nos fai sentir a todos moi orgullosos como pobo, creo que é algo moi positivo no día de hoxe, pese a elo, e nada máis. Nese sentido que queden a nosa felicitación. Despois, por outro lado, falando do asunto do comercio local e demais, xa van en varias ocasións durante esta semana que nos han parado, por lo menos a mí se han dirixido varios comerciantes, preguntando si sabríamos algo dunhas líneas de axudas que habían solicitado a través da Diputación, que viñan da Diputación. Eles, sin mal non recordo, creo que me estaban falando de en torno de 120.000 euros e outros 60.000 que tamén o Concello quedara en aportarlles ou de alguna maneira en distribuir entre eles, non? E xunto con eles volveron a redundar no mesmo que o outro día Carmen había falado contigo, dos famosos 6.000 euros eses da reunión que había destido concretamente co xente de Rianxo en Común.
Entonces, era un pouco... de Somos Rianxo, efectivamente. Entonces, un pouquiño para saber si sabíades algo delo, sobre todo da subvención dos 120.000 euros da Diputación e máis das 60.000 do Concello, non? Despois, en relación á pregunta que lle quería facer antes a compañeira Adriana, era dun dato que ela dixo que foi que se habían presentado 40 solicitudes, verdade? Das 40, 26 non chegaron a materializarse, o sea, por que se quedaron fora? Por requerimientos burocráticos, aportación de documentación e demais? Por tres motivos. A que máis é porque non se contesta os requerimentos, logo hai outras tres que son por presentadas fora de prazo, e outra por non cumprir os requisitos. Vale, de acordo. O sea que tamén nese sentido, bueno, eu facía unha reflexión, non? Que sí, que hai axudas que están dispostas, que se dispoñen dentro do Concello, vaya, pero que non chegan en moitos casos, que non chegan incluso por a deixadez ou, por decirlo de alguma maneira, destas persoas, non? O sea que estamos intentando entre todos recabar ou contar con máis bolsa económica ou máis bolsa de recursos para toda a ciudadanía, pero, sin embargo, quedanse prácticamente a metade deles fora delas porque non alcanzan algún dos requerimentos que se lle fai. Non sei, unha reflexión que a mí me cabe facer é a de si que habría a maneira ou de articular algún procedimento que non os deixara fora, ou, por lo menos, intentar contactar de alguna maneira con eles para recabar. Non me cabe a menor dúda, é que non me cabe a menor dúda, sabes? Pero, en todo caso, chamo poderosamente a atención que despois cheguemos aquí con mocións nas cales, digamos, non chegan cartos, non chegan tal, pero, sin embargo, a actitud por parte do cidadano tampouco é a que tiña que ser a hora de ter esa preocupación de cara á administración. Eu entendo que a administración local está para servir a toda a ciudadanía, é así, pero tamén ten que haber unha corresponsabilidade con ela. O que non pode ser, esta é unha reflexión que eu fago desde o meu punto de vista, é que tampouco se nos pode acusar aos políticos, e digo todos, porque hoxe están os compañeros do BNG e PSOE gobernando, mañán ao mellor estamos outras forzas políticas e verdadeiramente seguramente redundará en que en futuro pasarános o mesmo a nós ou a calquer outro que este gobernando. Era tan só unha reflexión que quería facer e antelo o dato que me parece que de verdad que non poño en duda o traballo que facedes, todo o contrario, constame, sei no ben de que vos esforzades para que esas axudas cheguen, pero de todas maneiras representa un número alto, non? Creo eu. Penso. E despois tamén, señor alcalde, se cabría a posibilidade de coñecer algo sobre o famoso estado da fonte esta da Bacariza, que tanta suspicacia está levantando, ademais. Os veciños a nos preguntan a través da nosa concelleira que temos ali en Isorna, pero non sabemos que responder ou deixar de responderlles. Non sei se usted nese sentido poñería a darnos un pouco de luz sobre elo ou de darnos algunha idea de como está a situación. Nada máis, moitas gracias.
tamén a raíz do tema das solicitudes, eu creo que tamén como administración sí que ten que ser preocupante non só que o veciño ou veciña non reaccione a unha determinada petición que se lle fai de documentación, non? Tamén nos temos que preguntarnos que é o que estamos facendo mal a hora de sacar unha liña de subvencións cando deixamos a tanta xente fora. E eu creo que iso tamén o temos nós que preguntar. Ou se hai posibilidade de facer o posible para que non queden tantas axudas fora, do que sexa, modificar baremos, poñer un umbral tal. O que sí que non se vai poder poñer é anular todo tipo de requisitos, porque iso é incompatible. Seguramente nos encontraríamos que os servicios xurídicos anularían unha convocatoria de subvencións que dixeran, bueno, podes presentar calqueira cousa, váleche un recibo escrito a man, váleche un non sei que, xa automáticamente determinados mecanismos de control que temos saltarían para que iso non fixera, non? Entón, non nego nin cuestiono, que estou convencido de que por parte de servicios sociais sí que se fai de todo, pero sí que súmome a idea de pedir ou de buscar entre todos un mecanismo que faga que as axudas, ao menos no seu volume inicial, a cantidade asignada inicialmente, sí que poidan chegar e repartirse entre a xente que sexa merecedora diso. E a partir de aí, bueno, polo menos abrir unha pequena reflexión para que non se produzan esas situacións de case que o 50% das persoas requeridas non presentan a súa documentación. Se non me engano, o que son as axudas do plan Reactiva, que é o que mencionaba antes da Deputación dos Comercios, no que hai unha importante achega tamén municipal, están a piques de concederse xa de maneira definitiva, aínda que eles non falan igual uns cons outros, sí que eles saben que moitas empresas están ou foron requeridas para dar explicacións. É dicir, ese proceso está vivo porque se lle pediu a moitas empresas, unha vez justificaron aclaracións, a chega de máis documentación, precisamente para que non pase que tamén teñamos que devolver axudas do plan Reactiva. Entón, facer que as empresas entreguen a documentación plausible dentro do que é as bases. Tamén dicir aí que hai determinadas prácticas que non favorecen comerciais, que ás veces non favorecen isto, non? A Deputación é moi estricta, por exemplo, nos pagos telemáticos. É algo que incluso exixe as propias asociacións culturais, deportivas e veciñais, que os pagos non poden ser en man, non poden ser con recibín, sino que obrigan a facelos a través de oficinas bancarias. Claro, iso choca con algunhas dinámicas establecidas de pagos de alquileres que non existen, son acordos, contratos privados de alugueiro que van contra determinadas prácticas que logo víranse en contra da xente, non? Entón, eu creo que están rematando ese proceso de petición ás empresas. A última reflexión que facíamos con eles é que intentaran sacar adiante a menor tardanza posible as que teñen claras e as que están garantidas, e non demorar máis, esperar que as que están con falta de algún tipo de documentación, non estar esperando pola xente que ou non contesta ou que se está facendo de rogar a hora de aclarar ou de clarexar ou de traer máis documentación. Entón, sí que se pediu que aos que estean en disposición xa de recibilas, que se saque unha lista con toda esa documentación. Eu espero que o fan en breve, e despois que deixen un período de alegación ou de recurso a incorporación das outras que poidan quedar máis atrasadas. Falábame antes do proceso de selección de peóns e de por que non se lles chamou. Aí hai varias cousas. Unha delas é, creo recordar, polo menos falando co Servizo de Emprego, é que este foi un proceso de selección voluntario, é dicir, nós queríamos incorporar a persoas a traballar no Concello para facer determinadas actuacións
E houbo, por parte dos servizos xurídicos, un atranco a incorporar de maneira libre a xente desa lista aos traballos. Ese é un pouco unha idea dun dos motivos que hai de que non se tirara desa lista para facer traballos, non? Que houbo un non favorecer por parte dos servizos xurídicos a incorporación de persoal, porque incumpliría de alguma maneira tasas de reposición ou aumento de plantilla encuberto sin que houbera unha actuación. Cousa que, en parte, solvéntase en procesos de selección que veñen apoiados con algunha axuda de fora, como pode ser o APROL rural da Xunta, a contratación de persoas beneficiarias do RISCA da Xunta ou a creación de unha brigada da Deputación tamén de 7 ou 8 persoas que tamén veñen un pouco a reforzar os servizos municipais. Aí sí que non existe ese atranco e por eso sí que acudimos a estas persoas. Claro, efectivamente, de alguma maneira, se aparecen programas subvencionados que permiten incorporar persoas, en algún caso dun perfil de albanería ou de aglomerado ou de traballo tamén de beirarrúas, etc., se aparecen subvencionados pola Diputación, non acudes a unha bolsa, é dicir, vas un pouco ao que ten, entre comillas, menor custe ao Concello, sin desbotalo. Non é que se acudira en exceso a empresas privadas, sino que a empresa privada normalmente se reserva para algún tipo de actuación máis especializada, algunha actuación que ten que ver con un uso de maquinaria que o Concello non dispón. Eso sí que o fomos solventando, pero, por exemplo, zonas de ampla anchura, etc., ás veces non é o propio Concello que o fai, senón que recurre a algunha empresa privada. Pero aí sí que hai, me remito, a falta de que poida corrixir esa percepción inicial, se dan as dúas circunstancias, de que haxa un problema xurídico para que con liberdade acudir ao proceso de selección á lista que surxiu dai para incorporalos e logo o tamén participar en determinados programas de incorporación de persoal non digo que sean iguais, pero sí con características semellantes, en algún caso, para facer os mesmos traballos que estaban previstos na lista, coa diferencia de que, en moitos casos, está subvencionado. Ben, eu, con a tenza dos animais de compañía, eu o que creo recordar sempre que a miña teima, agora non ignoro ou non me lembro do que podemos decir, do que se puido naquel momento, pero sí que eu entendía de que a petición era ao revés, era de que nós queríamos que alguén nos proporcionase de cal quería ser a praia que se incorporase, e o que sí manifestei é as diverxencias que se daban, incluso ás veces entre membros do propio grupo de goberno, da necesidade ou incluso de garantirlle a existencia de praias especificamente para mascotas no Concello. Entón non é tanto que eu estuvera por definir unha, que eu creo que aí non estaba a tranco, senón a sinceridade de que non hai acordo unánime entre os membros do grupo ao 100%, e tamén polo que me pareceu ver en algún outro grupo, dispostos a os poucos areais que ten o Concello ser para estar acompañados de animais. Para min esa tamén é a reflexión, a falta de unanimidade propia para tomar unha decisión nese estilo. E logo sí que, a hora de definir o aneral, sí que aceptamos propostas ou incluso que a xente se molle e dicir, no, quero que Transil sexa para cans. Pois tamén poderíamos entrar a discutir esa pertinencia ou non, e xa digo, non hai unanimidade Témonos que acostumar a que no apartado de rogos e preguntas se fagan... Sí, sí. Eu como propietario dun animal de compañía, eu podo responder por mí, pero non podo responder por os demais. Os demais moitas veces non responden os propios animais de compañía que levan. Non recollen as súas desecacións, deixan as bandeiras por aí, mentre outros sí nos
Por tanto, é moi difícil, como vostede apunta, a poñer un sitio en concreto para que vayan a animais de compañía, e depois, ao final, vai haber protestas por unha parte dos que teñen tipo de animal ou outro animal, porque uns recollen e outros non recollen. Entón, vai ser o mesmo máis ou menos. Bueno, a solución un pouco que se adoptou foi esa, de que a partir de tal hora, en calqueira areal de Rianxo, se pudera baixar a pasear, evidentemente se máis permisivo en épocas fora da temporada, pois así dicilo, de praias, non? En todo caso, é algo que está aí e que se pode sondear. Tamén se vai ter maioría a aprobación dunha praia reservada en exclusiva para animais de compañía, non? Outra cousa sería en zonas, bueno, hai que miralo. Falábame antes do Plan Municipal de Incendios, para cando pensa o Goberno a aprobación. Creo que recentemente a empresa SEAGA, que foi quen elaborou, estános preparando as últimas respostas ás alegacións de carácter técnico, co que estaríamos en disposición, dunha vez nos achega esas alegacións, xa poder levar ao pleno a aprobación ou non das alegacións e a aprobación definitiva do plan de incendios. Creo que ainda estaban, contestaron hai moi pouco, non? Ou ainda, non sei se entrou xa o documento final. Estaban co informe preceptivo ese que é necesario, O sea, está a firma dos responsables de SEAGA para traernos esa documentación e poder resolver. O mesmo pasa co dos camiños, tamén presentaron alegacións, agardamos tamén un pequeno prazo por si chegaba algunha en deshora. Eu creo que é unha documentación que vai ser un dos labores da nova Secretaría, de incorporar de corta, sí, agora xa me refiro a de corta. A anterior era incendios, agora estou coa de corta, aprobación de corta, que esas alegacións se estimen ou non e poida tamén traerse a un pleno. Imagino que non tardaremos moito, unha vez non hai moitas alegacións, creo que hai algunha dunha patronal e outra, se non me engano, dunha asociación de montes, de unha asociación duns comuneiros. Creo que son as dúas, se non me engano, podería haber algunha máis, pero as que teño na memoria son isas que se resolverán axiña. Espero ter unha reunión dos voceiros de aquí a 15 días alrededor do Pexón. Creo que vai haber así algunha novidade ao respecto e ao menos para que nós poidamos entrar, o que son os voceiros e a Comisión do Pexón, en contacto co volumen de alegacións. Entón, un pouco, sí que hai previsto, de aquí a 15 días, estaba rematando o equipo relator un proxecto de plan xeral de outra localidade e liberaríanos para vir aquí, xa digo, eu conto con 15 días aproximadamente ter a xuntanza con eles e plantexarnos o escenario para poder entrar a debater as alegacións. No que é os buratos de cemento, a idea, eu visto o resultado que deu a reforma do primeiro tramo do paseo marítimo, na que se sustituiu por formigón a superficie, pois eu estou tentado en buscar un elemento parecido para reformar o resto do paseo. Bueno, creo que dá máis resultado, polo tanto, sí que o que hai é un parche a espera, efectivamente, de que haxa un bo tempo. O que optamos foi por usar o formigón para os parches e non volver a usar outra vez as pedras, unha, porque moitas pedras desapareceron, segundo, é un material que ao non ter unha boa base en xeral non aguanta, entón a aposta que hai é por buscar recursos ou subvencións, axudas ou posibilidade de ir facendo tramos para completar o paseo co mesmo material ou parecido ou con algunha outra modificación, pero empregando un material duradeiro e que está, eu creo que, dando resultado como é o formigonado do primeiro tramo que se sustituiu no paseo marítimo. A campaña da Área do Tesouro, a verdade é que non teño moita información sobre ese asunto. Non sei se quere contestar.
Non, eu simplemente decir que, bueno, é unha empresa que nos fixo chegar esa proposta, que nos pareceu interesante, que non é do ARE, que é do Concello, unha promoción dentro do Concello, e que está, por eso deben de saber, que están visitando estes días a todos os comercios que estén interesados, que están invitados a estar involucrados nesto todos, para así ir preparando eses sitios onde van esconder, agachar, creo que físicamente, uns cheques, donde que serán como unha tarxeta monedero, donde poderán ir gastando no comercio de Rianxo. Todos e cada un dos que queiran participar. Ás veces tamén se dá circunstancias que parecen tonterías, pero, por exemplo, falando da Orixen, que é unha empresa de Ribadavia, en moitos casos, pois tamén, por exemplo, a mensaxe de Nadal, a empresa non era local, unha mensaxe que houve que foi seguida masivamente por nenos e nenas de Rianxo que pediron as videochamadas, son os mesmos, as videochamadas non eran de Rianxo, e por unha sinxela razón, que tiñan incluso unha, entre comillas, unha exclusiva, un produto de videochamada que estaba baixo unha, non sei se chamarlle patente ou un registro comercial. Entón, ou o daban eles, ou incluso hasta podría incurrirse en certa historia. Tampouco quixemos provocar moita máis cousa. Ás veces parece mentira, pero pois todo o mundo podería facer o mesmo, unha videochamada disfrazada de Rei Mago, pois sí, pero había unha empresa que o registrou ese produto ou registrou esa cousa. Que non nos gusta? Bueno, pois a ver, que habería que igual disfrazar de outra maneira? Pois tamén, que habería que ser igual arriscado saltarse as bravas a historia. Bueno, pois exposta unha demanda, igual tens que pagar un diñeiro que ás veces é iso, por ser unha empresa daqui. En todo caso, sempre que se pode, se recurre a empresas locais, pero ás veces non sai así, non? Tomo a nota tamén de algunhas que son máis ben un rogo, de Estado de Táboas, Pasarelas, esa rúa do Perito a Campelo que dicía antes, non? Campelos. Capelos, vale. Pois, nada, botarei aí unha ollada e a ver, hoxe mesmo tamén acaban de aprobar algún camiño, o plan de camiños, o PEIN, tamén, para facer unha actuación nunha pista do Barral a Rianxiño, e, bueno, pois iránse facendo, hai varias tamén pendentes de executar dos pós, e intentaremos ir mellorando o que son os viais municipais con actuacións diso. Temos neste momento unha brigada a través dun plan da Deputación que incorporou un grupo de persoas daqui a finais de ano, coa que pretendemos facer varios asfaltados en viais, sempre que económicamente non lo permita. Aí sería basicamente a dotación do material, porque algúns recursos sí que fomos adquirindo ao longo destes anos, como foi a compra dunha pichera onde se fai o piche de segunda man, que nos permite tamén ter unha certa autonomía para facelo. Pero, bueno, o combustible da pichera non é barato, é dicir, é moito máis barato que se tuéramos que contratar unha empresa de fora, evidentemente, pero que tampouco é barato o suministro de alquitrán, os prezos do petróleo non son aínda todos os equilibrios que nos gustaría para poder ter cantidades ilimitadas para traballar coa xente. Pero, bueno, que sí que estamos intentando pouco a pouco ter certa autonomía para, en vista do estado dos viais do Concello, pois ter certa autonomía a través de empregados do Concello, de poder realizar algunhas actuacións que multiplicarían o prezo caso de recurrir a empresas de fora, non? Entón, sí que nos gustaría optar por máis compra de alquitranado para o suministro do propio material. E, bueno, eu creo que por hoxe está, grazas, e retornamos aos nosos fogares. Veña, graciñas.